era Andrés, chamaba Andrés, Palaciego. E dicía ele, porque a xente chora cando morre unha persoa. Debía chorar moito cando nace, que ven para pasar moitos traballos. E cando morre vai para descansar. Pero se o pensas é así. Eu neste caso, eu non choro pola persona, choro polos... Eu, por exemplo, o que me afecta é ver os miña nai e toda esta xente chorando, o sea, é o que me afecta a min. Despois, claro, unha vez que morreu, non hai máis que facer. Nada. Pero se pensas ben, nacemos, crecemos e morremos. Non, pero é lei de vida, aparte... E había que... Imos pasar todos, Claro, díamos que enfrontar, e cada un chega a súa, unha vai dunha maneira, porque teu abuelo, xa o que leva sofrido, e que ainda ahora quedará aí feito un carallo, Dios me perdone, señor. É mellor que fora así. Foi mellor así, porque cantos infartos ou que tuvera que... Dúas trombosis, non sei Trombosis, cantas que tuveran que operacións... operar non sei daqui da garganta, ou non sei que. Pobre home, non falaba, un día veo que con teu pai, pero non lle salían as cousas. Eu dixía, ti tranquilame, estate tranquilo que hai cousas peores. Cada un sinta as súas. O teu marido, o abuelo, tivo sorte, non? Tamén sempre dicía, quero deitarme e pola mañá non amanecer. E casi foi así. Eso penso que o soñamos todos, Marchou para o hospital xa nunha silla, baixaron nunha silla polas escaleiras, e outro día ás 12 morreu, veu ali o médico que conoceu que o levaba aí, e dixo, mira Felisa, non hai nada que esperar. Dixo, bueno, pois paciente, que lle vamos a facer? Eu penso que é E tamén xa estaba sen un ollo, sen unha perna. Eu penso que é a mellor morte, dormir aí fora. Tivo moito humor, para ir así de viaxe como iba, se me rompe unha perna, xa puñei. E un día que non sei se sabes, ali na Cruz de San Pedro, na porta do camiño, que tiña que cruzar de lá para aquí, cruzando a carretera, dolou a perna e caeu. E a xente ríe, os motoristas conocían, ai, mira, contar que rompeu unha perna estrangeira, dixo, non vos preocupar, alto, e outro na casa. Tiña moito humor, moi humor. É iso que desde que puñeron o negocio, marchar a mitad do que tiña antes. O negocio saca moito humor a xente. Se van ben, ainda. E se van mal, xa o carallo vinte a nada. Oxe non vai ningún ben, porque síntese tanto por diante. Porque foi general para todos. Hai que ser iso que pasou en Estados Unidos. No, Noruega. Noruega, cando morreron hai nada, non busco demais. Tipo, ese estaba taladradísimo, Ayer non sei se ti fijabas. Pero que se mete na casa de un, e se sabes, se estás construindo bombas ou plantando droga? Dicían que Noruega era o país máis, como era, o máis pacífico do mundo, pero dixenlle, pero non nadie está libre de ter un zumbao, Pero ayer fijabas se estuveche vendo na televisión que salían niños, desde o que pasen 50 anos, igual volamos, igual non sei que, igual, 50 anos, canta xente terá un feito, xa nada, xa levamos. A vida hai que sabela levar, non? O mundo é así, uns vaille ben, outros vaille como carallo. Hai que non ten nada é máis feliz co que ten. Ou non? Para comer un cacho de pan e beber un frijol. Para vivir fai falta moi poucas cousas para vivir. Por eso. O que pasa que hoxe en día temos de máis todo Dios. O máis pobre doxe é máis rico que un rico de antes. Un rico de antes, sabes por que era chamaban rico? Tiña moitas rías, e moitos montes, e moito que traballar, chamaban ricos a iso. Eu chamo de rico unha persona que vive sin dar golpe. Chamamos a iso. Rico é unha persona que necesita pouco para vivir. Claro. Non é como máis ten. Por iso, nin o que máis ten é máis. Non, vai che falta moi pouco para vivir. E hoxe en día que ainda está a vida máis barata, que non é o... Mira, recordo meu, comprar eu buses de 4.000 pesetas, hoxe traje 40.000 buses. Muchas gracias a ese mercado. Abueliña, un bico. Abuela, un bico. Outro.